vídeo cando estabades que aí están todas as obras que se fixeron nos 4 anos. Minto. Queda unha que creo que é o garaxe onde chega o trator detrás do centro do pabellón. É a única que queda que tamén tuvo un valor de 40.000 euros. Pero esas son as obras. Esa xestión que debería de defender o candidato á alcaldía, actual alcalde do Concello da Moeira. Pero non está a facer isto. Vedes que dende que empezou a campaña electoral o tono foi subindo, empezamos a escoitar improperios, diría insultos. Bueno, non pasa nada, estábamos preparados. Sabíamos que esa era a campaña que nos iba a tocar a xugar. Pero decía algún deles que se lle escapaba no bar. Hai que quentar ao candidato, non ten sangre. Pois o candidato sigue sin ter sangre. Por que? Porque nesa política non é na que vou entrar. Nin eu, nin o meu equipo. Falaba o presidente Feijóo hai uns momentos. Pido disculpas por unha razón, non había vos sonido. E non había vos sonido porque foi recibido ca música dentro do campo do Souto, que para min seguirá sempre sendo do Souto, porque xa un señor Ricardo que se chamaba Souto, e cando me vaya deste concello, que será cando morra, seguiremos dicindo o campo do Souto. Foi recibido o presidente do Partido Popular, que tamén é presidente da Xunta de Galicia, que quería estar con vos hoxe, e como non o podía facer físicamente, quería gravar un mensaxe para a xente da Moeiro, pero dende a Moeiro. Esa era a misión do pasado martes do presidente Alberto Núñez Feijóo.